Teño entonces que Que presentar. presentarme eu, non? É unha presentación normalinha e tal. Bueno, o meu nome é Antonio Aneiros Rei, xa son un pouco pasado de idade, porque teño 67 anos. Dende hai 10 anos estou no Racing Club de Ferrol de xerente. Antes tive o meu periplo, desde traballar no Estaleiro Astano, principalmente, pero despois estive na radio, na prensa escrita, na televisión, na Radio Nacional de España, Cadena SER, despois na prensa escrita o Correo Galego, no Mundo Deportivo, en Marca, moitos sitios. Na televisión, en Canal 29, que era a televisión local de Ferrol, e estive de director hasta o ano 2000, que vim para aquí, para o Racing. Isto é a miña presentación. Son deportista de feito de toda a vida, porque sigo facendo deporte. Gracias á miña saúde, sigo correndo todos os días, 8, 10, 12 km. Vou facendo para manterse en forma, porque senón a idade non perdona e hai que cuidarse. Da lingua, que nos contas? Que linguas falas, Antonio? Bueno, lingua castelán maioritariamente e galego esporádicamente. É dicir, adaptome perfectamente no sitio en donde non se atopa. Os meus pais falaban maioritariamente galego, pero a xeración nosa de nenos estudiábamos, eu estudiei en Rapariz, un colexio tradicional en Ferrol, en castelán, despois estuve en Facetas, onde falaba moito galego, como unha faceta cando estive en Astano, ou algún programa en televisión, en fin, facetas políticas, facetas de toda índole, pero bilingüe, maioritariamente castelán, galego esporádicamente, e agora, para falar xa do actual e non tirar moito para atrás, no Racing falase maioritariamente o castelán. Galego esporádicamente e sempre dependendo, bueno, adaptándonos perfectamente, pero sempre dependendo da xente que tes, non? Un equipo de fútbol como nós, falando do primeiro equipo, pois que estuvo na segunda división A, pois todos de fora, todos castelán. Agora mesmo, pois desde hai 6 meses que temos de adestrador a Luisito, un galego parlante, porque galegos somos todos, que estamos falando de parlante e non parlante, non? Galego falante como el Luisito, que é o adestrador do primeiro equipo, pois falase galego, agora mesmo chegou aí un anaco, entonces falamos galego, e falas galego con quen che fala galego, non? Isto do deporte é un pouco así. Ou seja, que o que marca a lingua que se fala no Racing é o adestrador. Sí, porque o presidente non é galego, é galeguista, pero non fala galego, costalle moito traballo falar galego. Entonces, é unha pirámide que é a que marca, non? Entonces, agora mesmo, o que marca o galego, pois é o adestrador, paradóxicamente, ou non sei, ou como anécdota, ou pola súa función de liderazgo, a mellor ten algo que ver iso no uso das linguas, nas estruturas, ou pola novidade, non sei como... Non, el chegou aquí hai 6 meses, el é unha localidade onde se fala máis galego, entonces el fala galego, nos seus momentos tamén fala castelán, pero vamos, entonces te adaptas a falar galego, non? Nós aquí no Racing, independente da fala, pois intentamos pois inculcar un pouco máis galego no que é o galego escrito, megafonías e tal, pero o que é así, falando é o castelán o que digo. E ao longo da túa vida profesional, que xa que te presentaches e foi así diversa, e moi pública, moi exposta, como ves a evolución do galego? Como ves, pois eso, na familia, na rúa, en Ferrol, en diferentes sitios, ves que vai mellor, peor? Non, mellor non vai. Eu, se me traslado a cando era neno, pois eu, claro, meus pais procedían do Val, unha localidade rural
7 kilómetros de aquí de Ferrol, viñéronse para aquí, eles falaban galego, pero eu estudiaba en Ferrol, entonces se falaba galego en Ferrol, no que o contexto de Ferrol, fora de Ferrol, pero en Ferrol non se falaba galego ata hai 30 anos, antes non se falaba galego, non? Se falaba polas aforas. Entonces, agora mesmo, o galego, a estrutura do galego nesta zona, penso que os rapaces non falan galego, non? Falase galego no ambiente que me movo eu, no fútbol, pois estes equipos, digamos, das zonas limítrofes ou rurais ou da zona de Pontevedra, Ourense ou Lugo, eu penso que nesas provincias, cando veñen xogadores, onde que sexa o mellor de rapaciños, de nenos, que temos equipos e temos, veñen equipos e falan galego. Iso sí, penso que lamentablemente en Ferrol os nenos non falan galego. A nosa xeneración, que foi a do cambio, pois, bueno, xa contei antes como era, non? Unha confusión de neno e despois de maior, pois, aí tirando un pouco, sí, un pouco non. Pero pensas que é moi distinto a Coruña, ou Vigo, ou outras cidades? A situación de Ferrol? Penso que é distinto. En Ferrol, Ferrol, pola reminiscencia de que era cidade departamental, estaba a Marina, en Ferrol, non se falou galego. Agora falase un pouco, pero non se fala galego en Ferrol. Diferente xa é na Coruña, e por suposto Lugo, Ourense, Pontevedra, esas cidades levan palma a Ferrol, onde que se fagan esforzos, pero de forma natural, en Ferrol non se fala galego, se fala moi esporádicamente, e aproveitando os que veñen de fora. Pensas que o fútbol sería, ou a participación ao redor de todo isto, sería un bon motivo para atraer a xente a falar máis galego, Home, sí, todos os eventos de grupos, masas, fan aflorar esas outras cousas de sentimentos, de achegamento, entonces o fútbol como outro deporte de calquera, de grupo, fai un pouquiño máis de unión para falar, para aflorar eses sentimentos que todos levamos dentro, é dicir, hai unha frase que levase dentro algo que, bueno, que aflora e se esconde, en Ferrol aflora e se esconde, baixo o meu humilde punto de vista, non? O sea, non é, aí lévanos Ourense, Pontevedra e Lugo bastante diferente. E no deporte galego en xeral, como verías a situación da lingua galega e o deporte? Ben. O que pasa que se distingo, por exemplo, falando de fútbol, ainda que sempre me vou ao fútbol, non? Os clubes de unha élite a nivel nacional, aí máis castelán, non? O galego aflora máis nesa outra, nós agora, lamentablemente, a próxima temporada vai xogar na terceira división, que é totalmente galega, é dicir, non vamos salir de Galicia para falar, para xogar, entonces vaise falar máis galego, vai vir aquí, pois, non sei, equipos como Ourense ou tal, entonces vaise falar máis galego precisamente porque estamos nunha competición autonómica. Se subes un pouquinho a élite, escápase, vas para o Estado español e aí en Ferrol volvemos a esconder ese sentimento de galego e o castelán prevalece. O sea, que sería distinto o Ferrol de outras localidades, o sea, a nivel galego, sería deporte galego e lingua galega, estarían máis unidos. Eu penso que sí, eu penso que todos os sentimentos unen, non? E a lingua, pois, evidentemente, une, xunta, aflora sentimentos, é dicir, é outra cousa, non? Iso despertase ou durme, despertase ou durme ou despertase de verdad, pero eu moitas veces eu teño falado, Santiago, Vigo, Pontevedra, Ourense, falase galego moitísimo máis, pero bastante máis que nada. A pesar de todo isto que estamos falando,
ti participas activamente en cuestións de lingua e deporte, non? Aquí no Concello, por exemplo, que nos trai a facer estes vídeos, que é o tema do manifesto do deporte, non? Levas anos, a pesar da situación difícil, pensas que é importante que a xente pública, visible ou activa, participe a favor dos valores arredor da lingua, como neste caso iso o tema do Concello de Ferrol, non? Que levas participando, no que nos temos visto moitas veces. Sí, está claro que precisamente esos impulsos son necesarios para que non morra un sentimento que está. Ti se o deixas aí dentro ano tras ano, acaba morrendo. Entonces, precisamente con estos manifestos, con estos estudos, con estas expresións, cousas que se fan precisamente que isto está dormido, hai que despertar, isto está dormido, hai que despertar. Se logras mantelo, que iso tamén é complicado, porque despertalo é fácil, mantelo é complicado, en todas as facetas, e na lingua tamén. Hai que despertala, pero despois hai que mantela. Nós, con ese traballo do Concello, é o que estamos intentando, como manifesto na Gala de Deporte, é que temos un sentimento dentro que a todos se nos pon a pel de galiña cando algo, unha gaita, unha conversación en galego, cando estamos tal. Entón, é que hai que impulsalo, hai que levantalo. Entón, todo o mundo aflora, todo o mundo impulsa. Mantelo, aí é o complicado, é o que temos que seguir facendo esforzos, está claro. Nós aquí na Malata, pois, facemos os anuncios para os rapaces, que temos 400 rapaces por aquí facendo fútbol, facendo deporte, pois os avisos en galego, a páxina web en galego, a megafonía dos partidos en galego. Vamos intentando que eso mantelo. Non é fácil, porque en Ferrol se fala moi pouquinho, ese digo, pero hai que intentarlo. Que lle dirías á xente para que apoiase a través da web o manifesto ou para que se sumase a accións ao redor do deporte? Xente nova, maior, pública, non pública? Bueno, eu non sei o que lle diría, porque neste senso non son ninguén para decirlle, simplemente que ese sentimento que todos temos como galegos, que o afloremos, e que a lingua é unha das expresións máis sentimentales que temos, e máis bonitas que temos, e máis nosa que temos. Se é nosa, se é un sentimento, pois espallalo de alguma forma, pois cando un fala galego, pois que se sume outro, e que as conversas, que é o principal, máis que as imposicións, que se faga en galego. As imposicións non sei se dan ou non dan moito resultado, o que se dá resultado pois é precisamente as expresións espontáneas, eso, en a conversación é un factor moi importante que nos acostumbremos a falar galego, que é unha costume dormida, que é unha costume que tiñan nosos pais, nosos avós e tal, e que deberíamos de seguir arraigando. Eso está claro que les diría que fagan esforzos para falar galego, que ao principio se fai un pouquinho extraño, pero non dificultoso, non? Moito menos, ao contrario. Cando empezas a falar galego, sigues falando galego, e ao mellor falas máis que se falas en castelano. Si, iso lembrame, xa un pouco para ir concluindo, lembrame que moita xente amosa como non falo ben, non teño seguridade. Eu penso que a mellor aí o que estabas comentando xustamente, non? De dicirlle a xente, os que mellor galego falan do mundo somos os galegos e as galegas, non? E de recuperar un hábito, non? Non, si, un hábito, o que pasa que, bueno, nesto da lingua, con normalización lingüística, unha cousa é escribir, outra cousa é falala. A falala, podemos falala todo o mundo, porque as verbas que utilizas, ainda que non estén algunha que dixo, non tal, pois non pasa nada, non? Entonces, que nadie teña medo por eso, porque todo o territorio galego pois falase dunha forma nun sitio, noutra, unha organización lingüística saca palabras que nunhas eran non se conocían, noutras que sí, eso é lógico, pero o que che salga de dentro, a falalo, que está ben sempre. Que despois, con normalización lingüística, que hai que facer puntualizacións para ter unha normalización, pois, de acordo, pero bueno, hai que falar.
eu falo.